Acabamos de reconocer a Ribeira Sacra como nova área de rehabilitación integral, a terceira área de rehabilitación integral supramunicipal que declara o Goberno de Galicia. O obxectivo é rehabilitar ao redor de 2.000 vivendas nos próximos 10 anos, así como as obras de urbanización e reurbanización que realicen os concellos. Con esta nova incorporación, Galicia sigue na cabeza de concellos que se consideran áreas de rehabilitación integral, con 143 concellos en Galicia, casi o 50%. En segundo lugar, renovamos a nosa aposta pola economía social de Galicia e redobramos o noso compromiso con este tipo de economía. Destinamos no ano 2020 27 millóns de euros para incentivar a economía social, o que supón un incremento orzamentario do 17% con relación a orzamentos anteriores. Estimamos que este orzamento posibilita a inserción laboral ou o mantenimento de 3.500 persoas no ámbito da economía social en Galicia. E por último, analizamos o estado das estacións intermodais que estamos poñendo en marcha nas cidades galegas para preparar a chegada do tren de alta velocidade, para mellorar a mobilidade do transporte público e para tamén actuar sobre determinadas áreas urbanas onde se instalan as devanditas estacións intermodais. Hoxe a Xunta adoptou dous acordos. O acordo de duplicar a chega económica da Xunta de Galicia para o financiamento dos accesos á estación intermodal de Vigo, primeira decisión, e segunda decisión, iniciar a tramitación urbanística da estación de autobuses de Coruña e aprobar o seu proxecto. Actualmente, pois, estaríamos con 4 estacións intermodais en execución, unha xa iniciada a actuación urbanística e tendo o proxecto decidido, e outras dúas, Ferrol e Lugo, tamén traballando no proxecto con intensidade.